Este era o momento no que oficialmente a Rula de Cambados se transformaba nunha lonxa 4.0. A conselleira do Mar e o de Facenda asinaban o convenio de colaboración que se traducirá nunha modernización tecnolóxica destas instalacións, unha das últimas de Galicia en incorporarse a este proxecto. Están adheridos 54 lonxas e puntos de venta e 68 confradías. Por lo tanto, isto dá unha imaxe da potencia deste proxecto que contribúe a modernizar e a engadir máis efectividade a todo o proceso de comercialización e poxa do peixe. Este proxecto botou a andar no 2018. A conselleira do Mar apuntaba dende Cambados que está a permitir un salto evolutivo nos establecementos de primeira venda de Galicia, unificando o sistema de poxas en todo o territorio, permitindo incluso a poxa en remoto e non presencial. Permiteu partir de sistemas de puxa, de sistemas de comercialización locais, cada lonxa tiña o seu, a un sistema un sistema único, a un sistema donde se vai adaptando as particularidades de cada unha das entidades, aos seus produtos, a súa forma de traballar, pero sin perder esa unificidade, non? Ese sistema único que permite recoller a información con moitísima máis rapidez e con moitísima máis calidade. Permite a compra en remoto para o persoal autorizado a través dun móvil, se pode facer unha oferta, comprar peixe e tamén permite aos produtores ofertar o seu produto, fixar un precio, emitir documentos de venda e mesmo contabilizalos. Implica tamén máis facilidades para as operacións dos mariñeiros na súa chegada a porto. Xa permite que os pescadores poidan descargar e poida realizar as operacións de descarga e de pesaxe con moitísima máis axilidade e rapidez, permite que as entidades poidan comercializar os seus produtos dunha forma máis versátil, non? O próximo obxectivo do Goberno galego é crear unha páxina na que se poidan ver en tempo real todos os produtos e prezos das distintas rulas, na que tamén se poidan incorporar imaxes.